5 anos e medio, incumprindo con Selva García o acordo adoptado en Xunta de Goberno local. E todo este ano 25, incumprindo aquí, neste espazo, coas sucesivas iniciativas que trouxemos sobre este tema desde o BNG. O 1 de xullo de 2020, a Xunta de Goberno local aceptou a doazón dunha escultura da autoría do prestixioso escultor Ramón Conde. Unha escultura pagada e doada ao Concello da Coruña por Selva García, a sobriña dos 3 irmáns fusilados en 1936 no campo da Rata. Necesaria reparación da deshonra familiar e a restauración da dignidade colectiva que lles debemos a estas 3 vítimas do franquismo. Canto tempo máis ten que pasar, señora alcaldesa, para honrar as vítimas e tamén as súas descendentes? Por que 5 anos despois de aceptar o Goberno local a doazón da escultura, de lle ter notificado a Selva García a localización na rotonda da confluencia do Paseo Marítimo con Santo Amaro, a escultura segue pechada nun almacén de Madrid e este espazo tan simbólico e comprometido xa está agora ocupado por outra escultura, que lle impide cumprir coa actual lei de memoria democrática. Unhas das propostas que teñen feito non cumpren a vontade de Selva García. Simplemente pide que sexa un lugar visível, que realmente sexa testemuño da memoria da cidade próximo ao lugar onde foron fusilados os 3 irmáns. Desde o BNG exixímoslle, alcaldesa, que lle poña fin a esta débeda pendente. Non hai ningún aspecto técnico, como teñen dito, que poida xustificar este desprezo. Cando e onde vai estar ubicada a escultura que honra a memoria dos fusilados após o golpe militar do 36 dos irmáns da Lixivia?